Vai ser para Lucas Rey. Bueno, gracias a todos, non o esperaba, pensei que non iba a estar nervioso e estou como un flan, basicamente. Bueno, gracias a todos desde que comecei, ao meu representante Carlos, aos meus compañeiros de traballo ahora mesmo, e, sobre todo, gracias a xente que me valora, como Quique Varela que anda por aí, que foi un dos que confiou en min para proxectos e darme potencial, e sobre todo ao meu pueblo. Son dun pueblo moi pequeno chamado Corme, que eu quero facer balance de onde son, porque somos pequenos, pero facemos un traballo moi grande. E levar o meu pueblo por aí emociona, incluso non vou chorar, pero é bonito. E nada, gracias a todos os que facedes isto e gracias.